tal, señoras e señores? Son as 6:25 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. No, verdad, no. Eu quero vos igual, Quer dicir, sinto-vos como se fosedes meus, pero non me seguides nas redes sociais, nin a mí, nin ao programa. @Voltas co Prato, e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Foi ela, Mas ti biches que castañazo me der. Bueno, Bueno, non foi para tanto. Sí, sí, sí. tanto carto gimnasia Ben. forro. No. Estás a estar, No, ti ves forte, Begoña, pero sabes que ben moi forte. Xulio Mato. Xulio, por qué? Porque estou de aniversario. Porque Xulio, atención, señores e señores, está de aniversario, ¡Qué locura! ¡Parabéns, Xulio! ¡Qué locura! Moitas gracias. Bueno, ¡Qué fiesta sorpresa máis bonita! Madre mía. non Madre vamos a mía. decir os anos que cumple porque sei que é 48, 48. Ah, vale, xa o dixo ben. Sei que é de mala educación. 2,75, septiembre, 2,75. Din que é de mala educación, pero consérvase moi ben, Bueno, Para ter os 48 está moi ben. É que tengo alcohol. Que conserva, non? No, que se ya fai moito frío no inverno, entón Sí, claro, estamos como... Por eso tes a pele así tersa. Sí. Non, tes a pele así estirada. O maquillaje influe un pouco. Tamén tamén, influe. Bueno, que Xulio está de aniversario, así que hoxe temos, por non sei, un programa moi especial para nós, por él, Para min, polo menos. polo menos para Xulio. Begoña, ti apeteceche dicirlle algunhas palabras? Nada, feliz cumpleaños, xa yo dixen. Pero ahora diante da televisión, se yo quero dicir diante da xente, non? Ah, bueno, por feliz cumpleaños. Gracias, Que Begoña. moitos máis, co ano E ti que ven que- te e ti que vexe, igual vexes? que agora te estou vendo. Eso é. Eu tamén. Eso é. Ti tamén Xa sigue está, moi ben cumplindo. todo. E ti tamén, cañotas. Tú tamén, sí. Sinta que estés carallao, sigue cumplindo. Nótese que se queren, Nótese que se queren, ainda que sea lonxe. Imos ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Bea de Cabanas. Son Bea Carbón, ven de Cabanas e vou a contarvos a miña receita de arroz con lura ou calamar. Como fago? Pois o sofrito. Parte fundamental do arroz que eu preparo é o sofrito. Pedaciños pequenos de cebola, pedaciños pequenos de pementos e sofreír moi lentamente. Añadimos o calamar para que se vaya facendo dentro do mesmo recipiente, que neste caso será unha paellera. Unha vez que está, añadimos arroz, deixamos tamén que se fría para que o arroz poida abrirse. Añadimos o caldo de pescado previamente quente. Deixámolo facer durante uns 18 minutos. Xa ti vas vendo, bo proveito a todos. Encantoume sobre todo cando dixo xa ti vas vendo. Claro. Xa ti vas vendo como vai o arroz. Claro, eso. É moi ben. Arroz con luras, bueno. A ver, Que rico. Por espectacular, rico, de época, Home. porque creo que os mellores están agora entre setembro e decembro. Sí, bueno. É témolo que todo. as luras están boísimas. Boísimas. Tes luras a tope, tío. Eu non teño luras porque en Ríos como vai haber luras? Xa, home, pero Despesco. igual a estar no restaurante. Si podo, sí, sempre Sí. que podo, ya na ría, teño así. Só espero que hoxe, na preciosa selección musical que temos neste programa, estea incluído Iscalle Lura. Sí! Iscalle Lura, meu rei. Iscalle Lura, my friend. Iscalle Lura, ei. Buah, espectacular. Pues- Xulio, ti que vas facer? Pues un arroz con luras. Bueno, Sí, porque además me encanta. E además eu sou super lureiro. eres lureiro. Sí, gustame moitísimo. Entón, pero vou dar un toque diferente e unha elaboración, dúas elaboracións diferentes. Bueno, Vou facer o arrociño cas patiñas Ajá, e as aletas, aí sí. e a cococha, E a cocoche? e despois o resto vou facer grillado. Pero vai quedar super ben, xa verás. Señores, fala a voz da experiencia. Fala un home que está de aniversario. Sí. E parecemos quintos. Bueno, ti non me contaches, vas facer arroz con cogumelos, non? Sí, vou facer o... Oi, perdón, arroz tamén ou non? No, luras con cogumelos, perdón. Vou facer luras con cogumelos. Os cogumelos vou facer de dúas maneiras. Unha cremiña moi sinxela, moi rápida. Claro. E por bonos a planchear. E as luras voulle facer un rebozado un poquinho diferente. Xa hai moitos cogumelos, non, en Ríos? Xa hai moitos cogumelos, sí. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos luras no a Voltas co Prato, marchamos con don Xulio, 48 anos, Mato. Veña, vamos alá. Veña, dalle aí, como vas facer ti? Pois, por que empezamos? Parabéns. Gracias. Ah, no, por o sofrito. Vale. Boas tardes, parabéns. Boas tardes, parabéns. No, pois empezamos por o sofrito. por un refrito, claro. Un refrito Vale. que, mira, a min o que máis me gusta po arroz é ceboliña, pemento Ajá. verde,
e allo. xa E está. despois botaremos un poquinho de tomate. É o sofrito básico para todos os arroces, vale? Moi ben. A mí é o que máis me gusta. Despois podemos, depende do que nos guste, podemos meter máis verdura, menos, pero bueno, menos... Bueno, vale, eso está ben. Está ben, vai ser un sofritiño bastante xeitoso. Claro, un sofrito moi rico, que tampouco queremos que teña demasiado sabor Pa que non che invada o sabor na lura, non? Vale, e como ves aí teño tamén dos langostinos. Ah, vas facer a túa mítica Vamos a facer a histórica. mítica, que non é miña, pero bueno, a mítica de botar as cabezas aí para Claro. prensar e despois aproveitaremos o corpo para comer. Un clásico de Xulio Mato, esmajar as cabezas dos lagostinos para que dea moito máis sabor. Claro, eso é unha maneira de gañar sabor sin ter que acudir a caldos industriais nin nada deso. No, ademais é moi sinxelo, sempre dicimos, non? Que é moi fácil. Espera, que aquí llena un pouco parda. Nah, non pasa nada. Claro, non pasa nada porque isto de cumple. Claro, entonces hoxe, todo o que faga hoxe, Claro, danos igual. Home, moi mal se me ten que dar hoxe para non gañar, cañote. Tamén é verdade, Hoxe o día do teu Digo, aniversario xe tienes que gañar por Buah, inercia. xa tiña que cobrar desde a casa. É verdade, Verdad? sin vir. Cobrar sin vir. É o que debería ser. Vicente, toma nota. Vicente é o xefe. Vicente é o xefe para a xente da casa. Bueno, xente que está vendo o programa xa sabe que pode chamar 664-483419. Chamade ao Voltas co Prato porque queremos saber se vos sodes de Luras ou non sodes de Luras, se vos gustan ou non, a arroz, a prancha, como sexa, danos igual, nós amámolas moitísimo. E, por certo, imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez. Hoxe vai nos repartir Xulio Mato, 50 euros dunha vez, E 50 de outra. porque está de aniversario. 48, septiembre do 75. Bueno, mira. Entón. Luriñas, aletas, vale? Mira Vale. que brillo, Buah, brilla moitísimo, As E son patiñas, xa isto é a aceitosas, cococha, vale? Esta é a cococha que esta é a que vai aquí pegada A á boca. cococha é a É a que vai, bamiña, así é a que vai pegada á boca, entón isto Así vamos non, ir que está por picando en diferentes tamaños. Sí. A Sí, cococha é esta de aquí. Esta de aquí. Esta de aquí. Cococha, Cococha. as patitas e as aletas, vale? Aletas. Que é o máis duro? As aletas. Entón, vámolas picar máis picadiñas. Vale. Entón, vámolas picar dun xeito moi picadiño. Pa que? Para que se nos cociñe toda a vez. Vale. Entón, Porque as patas. é o que tarda máis en cociñar, non? Eso, xusto. Perfecto. Moi ben. Entón, facemos así un... Son super fresquiñas. Mira, o color, a lura non engaña, Cando está fresquiña, ten ese color tan bonito. Despois, según esa piel tan blanca, según Sí. vai pasando o tempo, vaise poñendo rosa. Sí, rosiña. Entón, Entón, mellor mira, así, claro, Cando canta máis vayades á blanquiña, praza, mellor que sexa Eso branca é, como a neve. Eso é. Branca como a neve. Branca a carne, a piel, A carne, como ves. sí, sí, sí. ¿Ves? Sí, sí. Ben, Qué pequeña guai. está preciosa, mira. A esto vamos a cortar solo así. Mira, con patiñas, que tentáculo Esto, máis facemos chulo. así, unos cortes Oh, máis qué rico brutos, vai pero estar isto vais a facer toda a vez. Uf. Eso é. Entón, eso vámoslo poñer aquí, con este sofritiño, para que se vaya facendo todo. Perfecto. E despois botaremos o tomate. Vamos a botar tomate, un poquinho de colorante, vale? Bueno, isto é interesante porque así o arroz leva sabor desde o principio, non? Claro, isto é un guisito. Así desde o principio xa non sabe, ben. Desde o principio que llevamos poñer tamén logo As cabezas. as nosas cabezas. Moi ben. Ollo, os trucos de sabor de Xulia, sempre dicimos, as cabezas, Claro, aí eso están vamos a aí dentro, deixar, as cabezas. Eso vamos a deixar que se nos vai cociñando un poquinho e despois apretaremoslas, Vale. como sempre, vale? Vale, por vou te deixar, vale? Importache. Vale, sí. Deixamos aquí o home que está de aniversario, E marchamos despois con... conto cho que fago con isto, Correcto, e marchamos con Begoña Hola, Vázquez. que tal? Moi ben. Atención. Pásame esa cebola. Pásame esa cebola. Espera a ver se podo con ela. Ai, Isto é unha cebola, señoras e señores. como a tua Que é cabeza. Que é isto? Que me tiras á cabeza e deixeme seco. A cebola é enorme, é túa. É miña, é miña. É de miña mai. É de túa nai. É de miña Bueno, mai, sí. Por un lado temos a cebola, pero por outro lado temos o cogumelo, que é manitas, non? Son a manita cesárea. A manita cesárea. Pero fixámonos Sí. para aquí. Sí, esa está xa aberta. Era Está moi enorme, rica a plancha. É enorme, é enorme. Ai, perdón, que me moví. Desculpade. Mira, é gigantesca, Sí. É Está unha pasada. moi rica, é de É unha Ríos. pasada. Son das primeiras Unha pasada. e ten unha peculiaridade que era a Sí. seta dos Césares. Era A seta do seta que César. máis lle gustaba aos Césares, sí. Ah, por iso é a manita cesárea. Exactamente. Boa deducción. Vale. Moi ben, estás estudiaches este. Vale, entón, a ver. Agora, o que vamos facer é unha Cóntame. cremiña con ela. Vale. É para facer Vale. un mar e montaña. Sí, vou facer un mar e montaña, vou facer unha cremiña con esta seta. Ajá. Aí, baixamelle aí un pouco. Baixo o lume. Si, baixe o lume. A canto? Así. Ao 7. Aí. Entonces, o que facemos é rehoguei un pouquiño de allo. Sí. Ahora vou rehoguer un pouquiño de cebola.
Que esta, mira que ben cheira a cebola, Bueno, Ser da casa. fixadevos, a xente da casa, fixadevos como está iso aí, Mira. Como está aí na pota, E agora que facéndose facemos, pouquiño a pouco. para que colla sabor, vamos a deixar dourar un pouquiño e vamos a engadir un pouquiño de agua. Vale. Para facer a cremiña, sal e pimenta. E para rematar, vamos a rematar con un pouquiño de nata. Pois eu creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece o que estamos facendo aquí a Bea de Cabanas. Un aplauso para ela. Hola, muy buenas. Hola, Bea. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo Hola, estás? ¿qué tal? Muy bien. Bueno, trouxeches unha receita espectacular, Bueno, Unha receita moi rica. Rica. Mais eu son super fan das luras. Incluso eu tamén. teño especial devoción polos cogumelos como está facendo xe Begoña. Vamos ver, arrímate aquí. Qué raro eso, A ver, Begoña. Hola, boa A ver, tarde. contanos. Benvida. Moitas Pois, grazas. o que fixen foi un salteadiño así, con un poquinho de allo, un poquinho de cebola e a manita cesárea, vale? Que é unha seta así Que naranxiña, super rica. Vou deixar que se cociñe un pouco, despois botei un poquinho de auga e tritúraya, e engado nata ao final para rematar para que me quede máis cremosa. O plan Vale. é que van ser luras con cogumelos. O sea, vai Sí, ser bien. un mar e montaña, que Exacto. está tan de moda que E un despois... pouco de patata. É un pouco de pataca, o sea, máis montaña. Máis montaña. Bueno, tamén leva nata, E tamén de banata, é Tamén. verdade, é verdade. Esas. Non, porque hai moita xente que di, pero como vas mesturar algo da terra con algo do mar? Pois, Sí, hoxe en hombre, día riquísimo todo. está super naturalizado. Home, é dicir, claro. algo moi natural na cociña. Así que, Non ves, ahora xa mar e está montaña. douradiña, vamos a engadir a auga. Que A guai. verdade é que ule moi ben, Sí, sí, sí. O sea que... Podese facer con estes cogumelos, ou se non encontramos estes, pois unhos boletos, unhos champiñóns, non fai falta que sea esta. Estes son tamén da tua casa? Os cogumelos son de Ríos. Son de Ríos, quer Sí. dicir, Son na de tua alguna zona. casa, Son da miña sí. zona. De alguna casa. De alguna O casa de alguna será. finca rústica. De alguna finca por aí. Un pedazo que hai va en algún Máis ou sitio. menos. Pero bueno, é unha zona que se dan bastante ben. Non todos os anos, pero en algunha No, pues época estas son moi salen, grandes, sí. Estas son moi grandes, Sí. é verdade que dá gusto velas. Bueno, pues vamos ver o de Xulio Mato, Están mentras tanto estupendas. deixamos aquí a Begoña. Vea, Hola, De Bea. este lado. Hola, ¿Qué muy tal? buenas. ti Mira. querías arroz, propuxeches arroz, Claro, tipo e de arroz, Xulio eu vou trae facer arroz. Mira, estou Muy facendo un bien. arrociño cas patas, cos tentáculos, ca cococha de aquí e cas aletas. Vale, que está todo picadiño, como ves, con un poquinho de cebola e un poquinho de pimento verde. A ver se lle botei aí as cabezas tamén de dos langostinos para darlle un poquinho de sabor. Botei tamén a carne do langostino ahora, entón ahora baixei un pouco o lume para que non se me agarrara, porque como ves está empezando a caramelizar demais. Sí. E voulle picar o tomate para acabar xa con este sofritiño. Bueno, ese socarrate está moi rico. Bea, Ese Pero hai un toque. ese Bea, está moi bo tamén. queres ver como recende? Ou queres un Arrecende lío? moi Vai, ben. va. A ver, vamos a meterlos... Podes meter el fodillo, a ti deixamos, che. Ole, ¿Qué? moi ben. Ole, ben, verdad? Aquí el dame no le moi ben, É que, É pero, que- bueno, para aquel Sabes que pasa? Cogomelos... Este programa ten un problema que hai que escoller. Sí. Entón, E a claro, veces non é fácil. a veces non é sinxelo. No. Entón chegou un momento no que me tens que dicir Hoxe é o meu algunha das aniversario, dúas- Bea. Se algunha das dúas se Digo, tira... Parabéns, parabéns. Digo, por se ter dúbida... Acabades de escoitar a Por si Xulio, acaso. non? Dicindo que hoxe é o seu aniversario, deixándollo claro a Bea, Sí. non? Claro, Vale. digo, pues se ten dúbida de empatar, pues... Pois pues, Bea, para- de Ten bo momento desempate. mollas tú non. A mí nos cogomelos chamanme moito. Ui! Pois felicidades, Xulio! Non sei. Que lle non tiran sei. moitos cogumelos. Sí, vale, por Dios. Bueno, veremos Os a ver eu que cogumelos pasa. Pero porque non me teño gusta ningún. moito a mistura. Pero Vamos a ver que é o que tens sale. probar o O arroz sea que... despois, Sí, Bea, sí, a sí. ver Despois si- probo as dúas cosas a ver... A ver como está. A ver como é. está. Vouche pedir que vayas á cadeira de sufridos despois chámote, vale? Moi ben, Un moitísimas aplauso grazas. para Bea de Cabanes que está Grazas. con nosco, no Voltas co Prato. Vamos falar con alguén da casa, pero quero que, por favor, felicite a don Xulio Mato. Concha de Noia, que tal? Boa tarde. Boa tarde, A ver, Concha. gañotas. Concha, Mira, hoxe temos... xo iba felicitar. Ah, vale, vale. Gracias, Xa te Concha. digo que teña moitos anos de vida, hasta os 90 polo menos. Bueno, pero valéndome por mí mismo, ¿eh? Como ahora, non como cañotas. Ai, non, sí. No, os dous valedes ben, mira. Bueno, eu gracias, cañotas, Dime. gustáame para xenro. Pero Sí. mellor xa está comprometido. Bueno, No, no. Eu Non está comprometido. estou un pouco comprometido, pero logo, oiches, tamén Logo podemos te amañar, comprometes. Non hai problema ningún. Xa verás que ven cando chega a casa. A ver, contame, que che parecen a receita que estamos facendo hoxe? Dime. Cañotas que oio moitas veces, eu non salo daqui da televisión de Galicia. Que dixo eu
que eu teño 84 anos, non pensas que son Sí. que teño 40 ou 50. Teño 84 anos. Sí. E teño 3 fillas para ti. No. Mira, de momento estou moi ben, Concha, de momento estou moi ben. Pero bueno, broma, home. É unha broma. De todo iso xa sei, Concha. Concha. Parte de buscarllemos, mira, nin quitarllos, que o collan á súa maneira. Que ainda collendo á súa maneira, ao mellor ainda se separan. Vai. Bueno. Concha, nunca se sabe. Mandamos un bico moi grande e gracias por chamar, vale? Vale. Veña, un bico. Hasta loguiño. Chao. Hasta logo. Chao, hasta logo. Dar Lula non falou nada. Dar Lula non falou nada. Falou de que quería arrimar as fillas, nada máis. Mira, xa teño, Mira. botelle un poquinho de o colorante agora tamén, ves? Buah, que E agora sofritiño. vou botar o arroz e vou ir xa... Arroz Perfecto. bomba, vale? Arroz bomba, importante. Eso, Vale, pois mentras tanto vamos a contar cousiñas a Galicia, porque cando iscamos lura nun anzol é fácil que pique cousa boa, porque este cefalópodo é un dos bocados máis deliciosos que nos pode agasallar o mar. Sí, as luras teñen que andar con ollo, porque a todos nos prestan. Se ven apuradas, poden disparar borro aos seus atacantes e mesmo poden cambiar de cor para camuflarse. O mellor é que vayades pescalas á praza. Agora están nun dos seus mellores momentos, como comentábamos antes, de setembro a decembro. Ali hai nas grandes, pequenas e sí, veredes moitos prezos, porque se son das nosas rías, son algo máis caras, e que, bueno, son os mellores, é o que hai. Xa nos contaredes como vos quedan. Como sempre, estaremos en @voltascoprato para falar de luras, cogumelos ou do que mande Begoña Vázquez. Begoña, de que tal? queres falar? Eu vouche falar do meu rebozado. Vale, pois vamos falar do seu rebozado. Veña, a ver que queres Veña, decir. vouchala. Mira que pintaza. Oh, que pasada. Que pasada. Ten boa pinta. Mira, vamos Bueno, esta botar vai ser xa... a crema de- Vamos botar xa a natiña para que vaya collendo corpo. Buah. E é unha crema da manita riquísima. Oh, Mira que que boa rico. pinta. Ves? Aí estou fritindo Que un rico. poquinho de pataca. E agora vouche facer Moi ben, Moi ben. un rebozado Vale. para as luras, vale? Entón, va a rebozar as luras. Si, xa as teño cortadas finiñas e secas. Ajá. É importante secalas, para que nos Por qué? collan ben o rebozado. Ah, Vale, entón vamos usar 300 gramos así de fariña, 3 ovos, vale, o rebozado xa vai mesturada a fariña máis o ovo, vale. máis o ovo. A xente sí. na casa está vendo aí as cantidades do rebozado, Aí embaixo estades vendo as cantidades do rebozado. Mira, leva 100 mililitros de auga con gas tamén, 100 de fariña, neste caso 300, unha cullerada de bicarbonato, así. Entón, iso E boísimo despois- para o estómago. Si, isto sentache ben. Isto senta ben. Tú non o tes estómago. pinta de que che sente mal nada. Bueno, nunca se sabe, Nunca se sabe. Mira, agora vamos remexendo para que non nos queden grumos. Vamos incorporando a fariña todo o ovo. Vale. Vale? Ves que xa colle Sí, sí. así. E isto, digo eu, isto podese guardar na neveira... Isto hai que guardalo na neveira vale. 4 horas. Vale. E agora vamos a Un botar auga con gas. Agua con gas. Vale? Por que é tan importante que leve gas? Porque queda máis crujiente. Queda máis crunch. Mellor que este de nevera. A auga, sabes? Vale. Isto hai que probarlo na casa, hai que facelo, xa verás que ben che queda. Vale para tamén para un peixe, non solamente para... Para calquera cousa, non? Para calquera cousa, un rebozado un poquinho diferente. Bueno, pois vamos deixar a Begoña co seu rebozado maravilloso e marchamos con Don Moi ben. Xulio Mato. A ver como vai el co seu sofrito e o seu arroz. Molusco de profesión, si te vas en este avión, no creas que voy a llorar. Estás ben? Sí, está. Que tal? Como se leva os 48? Pois moi ben, de momento Sí. moi ben, de momento un pouco pesan. Mira que no, pinta está collendo o arroz. Ala! Que vou no mollando pouco a pouco, é auga sin máis, sabes por qué? Porque o caldo xa temos ca cabeza do É langostino que lle certo. fomos metendo. E dixeches antes, Entón, eso. mai, é Entón, mellor, ahora en vamos vez de yo. un caldo industrial, Eso é mellor As cabezas. unhas cabezas, vale. ou se temos un caldiño de peixe Un na casa caldo tamén de nos peixe vale, que vale? teñamos na casa. Pero mira, e agora é importante ir movendo porque o que queremos é un arroz meloso, entón xa hai un dito que di arroz movido, arroz fudido, pero eso neste caso hai que movelo Sí, moito para que solte sí. a fécula. O sea, para que solte o almidón, perdón, o almidón. Mira, e agora aquí temos un poquinho de aceite, vou quitar un pouco, que teño bastante. É demasiado aceite. Sí. E Vale, mira, que vas facer con ese fagolle aceite? estes cortes, ves como ves, parto a lura en 4. Ahora fago uns cortes así paralelos, todo o largo, Vale. ves? Porque quero que o fritir se enrosque sobre sí mismas. Xa vai fazer así, xup. Eso, Non, vai se Entón, enroscar o así. que vamos a facer é, xup. vámoslo poñer primeiro por este lado, Vai, pero... polo lado que non fixemos os cortes. Mira, fixadevos porque se vai ir pechando, Vais ir pechando todo o que Isto está vai botando queda na moi tixola. bonito e desa maneira axudamos a que se cociñe antes tamén. Ah, vale.
Se te fijas, esta como é a parte máis tenra de todas, e a vaina, vamos a utilizar solo grellada. E o resto temos aquí o guisito co arroz, entón xa temos 2 cocios. Ostras. E aquí teño un pouquiño do caldo dese guisito que vou utilizar despois para emplatado. Moi ben, pois eu creo que podemos repartir cartiño, Xulio. Home, claro. Veña, tócache ti que estás de aniversario. Aí, Bueno. le. Bien. Con que acompaño eu as lura? Con arroz. Con que acompaña, Xulio, as luras? Con arroz. Con arroz. Con arroz. Seguro, arroz, Seguro. vale, esa é a resposta Vale. que buscamos para os 50 euriños. 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato. Felicitade a Xulio. E regale 50 euros. Aí está. Mira, Xulio, mira ahora como... simplemente lle damos la volta. Oh! ¿Ves? Oh, espera. Dalle ahora. ¿Ves? Como Mira. Enroscanse, non vais tocadas. Están enroscadas. Bueno, ahora esta vai volver... Volve sobre sí. No, pero vai quedar enroscada. xa verás. Ostras, trucazo de Xulio Claro, Mato, entón ahora esto simplemente ahora vamos a deixar aí que se vaya dourando. Buah. Ves? Ahora que xa absorbe ese aceite cando lle podemos botar un poquinho máis. Porque antes tiñamos moito, entón é cando nos salta. Vale. Ves? Sal, pimenta... Que pasada. Acabo de quedar flipado. Ves? Isto é o que ten cumplir anos antes que a ti. Sí. Que vas sabendo cousiñas. Sí. Mira, e aí, para ir desglasando eso e que nos vaya axudando a cociñar, vamos botando de vez en cando un poquinho de auga que nos axude a cociñar e a facer unha salsiña, ves? Que ben che sentan os anos, eh? Gracias, Que cañata. ben che sentan. A ti Marchamos tamén, con eh? Begoña, veña, a ver que nos conta. Ai, espera. Iba a ir con Begoña, pero no. Vou ir con Xulio. Chamada de concurso, don Xulio Mato. A ver, concurso. creo que é de Lugo, Pilar. Queres saludala? Sí, claro. Veña. Hola, boa tarde, Pilar, de Lugo, que tal? Hola, Como estás? felicidades, Julio. Moitas gracias, Pilar. Eu tamén estou de cumple hoxe. Bueno, que me dis, parabéns. Pilar? Pois un aplauso para Pilar. Un aplauso para Pilar. Moi ben. Que boa fecha, Pilar? A que sí? É o mellor o día máis especial do ano. Hombre, para mí sí, polo menos. Home, claro. Para mí tamén. Home, claro. Bueno, Pilar, gustan as luras? Sí, moito. Sí. Es que Sí. en Lugo non te des moitas, non? Bueno, Bueno. hai que buscalas a costa, pero... Bueno, ou a plaza, pero bueno, algún hai, A Lugo algún hai. chegan ben. Sí, algún Lugo hai, chegan. sí. Bueno, pois Pilar, ademais de darlles parabéns a Xulio e darchos a ti, eu supoño que chamas polos Gracias. cartos. Non? Bueno, Sí, se pode ser. Home, digo eu, se non nos queres podes colgar e xa está, eh? Además é moi sinxela a pregunta. Vou no intentar. Veña, vamos alá. Con que acompaña a lura Xulio? Con arroz. Moi ben. Moi ben. Moi ben. 50 euros. Bueno, Pilar, Mira que regalo de aniversario, Pilar, Pois sí. pois moitísimos Sí, parabéns. Como, perdona? Que sí, que é un bon regalo de cumple, Sí, que é. Pois moitísimos parabéns a disfrutar dos anos e dos 50 euros. Moitas gracias. Veña. Felicidades polo programa. Moitas Gracias, gracias, un bico. moitas gracias. Hasta loguinho. Adiós. E parabéns. Chao. Adiós. O de Xulio ten moi boa pinta, está moi ben, pero o de Begoña Begoña. Vázquez... ¡Ja! Iscallelura, meu rei. Mira, un super rebozado. Iscallelura, my friend. Ostras, como quedou, Quedou moi O chulo. que fixen é moi finiños os calamares, así. Vale. Paseinos despois de secalos, paseinos por fariña. E agora frítelos. Frítolos. E ves como xa se empezan a levantar? Sí. Ves? Que pasada. Moi importante deixalo na neveira, que repouse. E ves, sin levadura, sin nada, mira como colle. Oi, eu pensei que ia ser moitísimo máis denso o O rebozado, rebozado, no, pero é non. lixeiriño. É moi lixeiro, Sí. As cantidades están aí abaixo, vale? Para a xente da casa tedes aí as cantidades do rebozado E outra vez. faise rapidísimo, Buah. O mar e montaña de Begoña tamén é espectacular. Porque as luras unha cosa que teñen é ou as cociñar moito ou pouco. Sí. Sabes, ou é un minuto e pico ou é unha hora. Pois vamos Mas deixar a tempo. Begoña cociñando as súas luras e marchamos co público do A Voltas co Prato. Imos con Bea de Cabanas, veña, vamos alá. Ahora, sabedes que antes vos dixen que había que aplaudir? Pois agora hai que aplaudir. Agora hai que aplaudir. Ese é o momento. A ver, Bea. Como estás? A ver, moi ben, aquí sentadiña, estupendamente. Mira, eu sei que moitas veces repítome porque é verdad que as receitas dos cociñeiros son espectaculares, Son pero é que maravillosas. as de hoxe son Sorprendentes, boas, sorprendentes. Sí. Son moi sorprendentes. Sí, o que pasa é que ti tes un problema hoxe. Sí, que Xulio está de aniversario. E cociñou arroz, como queres ti. Sí, como me gusta, un pouco complicado. Oxe, puxeste desmo moi difícil, Eu non te quero meter presión, que a min dame igual, se non Xa. queres votar, non votes, A min
Dame igual, pero... Complicado, porque os cogomelos sabeme moito. Como di? Que lle gustan os cogomelos. Claro, Entonces, é que ver que é o que pasa aquí, Julio ten aí unha circunstancia de presión tremenda. Quen ten máis presión, Bea ou Xulio? Tanto, aí andamos. aí andan aos 50, Aí andamos os dous. Aí andamos. Nos aquí O que pasa é que guerras non quizás queremos, ten un pouquiño quizás de ventaxa Julio por eso de esa sensibilidade e o aniversario e tal. Pero Begoña moi Pois ben, veremos a ver que é o que pasa. Moitas gracias. Moi rico, teño unha pinta, vamos, e ese rebozado. E Bea chamámosle en 2 minutiños para vir probar, vale? Moi Veña, ben. un aplauso para ela Veña. que está connosco. Veña. Gracias. Vamos con Begoña. Vamos con Begoña porque isto vai estar interesante, vai estar moi interesante. Fixadevos que plato, o prato de Begoña parece que o podería escoller en calquer restaurante ou bar. Mira. Un plato combinado de cualquier sitio. cualquier sitio, pero non é así. Pero isto vaise transformar agora. Agora vais transformar. Entón, agora vamos a facer a crema da manita. A vamos manita a poñer cesárea. de base, mira. Sí, Guau. de Ríos. De É Ríos. Importante, sí. Que pasa? Que te ríes? Faime gracia. Ríeste? Sí. Pois veña, vamos coa pregunta de concurso de Begoña Vázquez. Moi bien. Que tipo de seta de Ríos utiliza Begoña na súa receita? A manita cesárea. Con a manita valen. A manita válenos. A Pois manita cesárea. válenos. Esa é a resposta. A manita valenos. 664 483419. O que Chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euriños en xogo e unha felicitación para Xulio Mato. E hai que dicir que o de Begoña ten unha pinta, ten un aspecto. Fuá. Mira o rebozado que ben queda. O rebozado, as Mira. patacas fritidas. Bueno, Así. E agora vamos a poñer unha Espectacular, manita tamén salteada que temos por aí. espectacular. Vamos a dar un aplauso a Begoña Vázquez e marchamos ver o de Xulio Mato. Atención con este, Isto é unha Atención chulada. con Xulio Mato porque tamén está o É unha rapaz. chuladita, verdad? Tamén está o como che rapaz dixen, motivadísimo. Como dicen, teño aí a salsita. Arroz do meu meloso veciño, con luras? Arroz meloso con luras, cas patitas e cas aletas. E despois, como ves, os nosos lombiños, Buah, as nosas Increíble. vainas, Increíble. simplemente salteadas aí. creo que chegou o momento de que se levante Bea. Bea, por favor, acompáñanos porque tes que probar e dicir que engaño ao Voltas co Prato. Un aplauso para ela que está connosco hoxe. Vente por aquí, vente por aquí. Complicado, hoxe é moi Vente por aquí. difícil, Hoxe é moi difícil. Moi ben. Mi Está madre. complicado, Está moi difícil. Está complicado. Moi difícil. Begoña, como Que vas? xa estou. Hoxe cocinamos Begoña con luras, está no aí. Voltas co Prato, no día do aniversario de Don Xulio Mato, 48 anos moi ben levados. Ona. Vea, cando queiras podes ir probando e a ver quen é o que gaña o día de hoxe. A ver, teño que probar de todo, claro. Claro. Mientras tanto, vamos repartir cartiños. Imos a Cangas. Josefa, Hola, buenas tardes. como estás? Pues muy bien, felicidades para Xulio. Moi Gracias, ben, aí Josefa. está, moi ben. Moitas gracias. Josefa, veña, por 50 euriños, que tipo de seta utiliza Begoña na súa receita? Manitas. Váleme. Moi ben. Un aplauso para Josefa. Moi ben. Bueno, Josefa, un bico moi grande, gracias por chamar e parabéns polos 50 euros. Gracias. Veña. Gracias. Chao. Muy amable. Chao, Vea, chao. tens que Estou quedar. a ello, Como vas? Esto está estupendo. ben? Esto, sí. Gracias. Moitas gracias. Escoita, onde temos? Está estupendo. Onde temos? Ah, está aquí. Mira que temos. Vas a aquí. meterme moita vas a darme moita presión. Vea, apura porque lle temos que dar a torta a Don Xulio Mato. Eu buscando mecheros, xa non fumo. Vea, para rematar o programa, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Bueno, é moi difícil, Xa. Complicado. Pero, Porque os cogomelos encantanme. E este arroz está exquisito. quen, entonces? Así que, Xulio, para... Don Xulio Mato, ganamos! Moitas gracias. 48 anos! A ver si prende, Xulio, a ver si prende. A ver, ahí está. Aquí quedamos celebrando o aniversario de Don Xulio Mato. Gracias por vernos, señores e señores. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán. No Voltas co Prato. Chao. Parabéns, Xulio, parabéns. Chao.